Rozas, que cojones. Mónica, me estás estresando, así cho digo, Eso é verdad, pero claro, eso é verdad, pero claro, Bueno, pois moi bons días a todos e todas, e a verdade que creo que unha imagen vale máis que 1000 palabras. Esta imagen que temos hoxe aquí, con este ambiente, xa é un preludio que vamos a vivir os próximos 15, 16 e 17 de xuño deste ano 2018, e, polo tanto, agradecer en primeiro lugar porque os dedicades a ustedes estes minutos do vosso tempo a vir a presentar a nosa gran festa do Ar de Lucus, así como o deputado de Turismo Eduardo Vidal, o presidente da Diputación, que quixo pasar por aquí tamén, pero tuvo que marchar e non podía acompañarnos por problemas de agenda. E, bueno, a gran artífice do Ar de Lucus, que é a Conselleira de Cultura, Carmen Basadre, que de estar aquí con todos nós, así como todas as asociacións, representacións de todas as asociacións que hoxe nos acompañan para presentar este fenómeno máxico que se apodera da nosa cidade, que se apodera de novo de cada pequeno recuncho da nosa cidade, transformándose por completo. Vai arder novamente Lugo para facer precisamente esta transformación, para facer a maxia que ten o Ar de Lucus, que non é outra que retroceder 2000 anos na historia, retroceder no tempo para gozar do noso legado cultural e histórico en primeira persoa, para salir á rúa, para disfrutar desta festa de rúa que os lucenses saímos á rúa para demostrar que, ademais de ganas de festa, porque tamén nos gusta disfrutar dela, estamos orgullosos do noso pasado, das nosas orixes, e estamos orgullosos de Lucus Augustino. Agradecer a participación, que é o que fai grande, e o que fai que durante estes 17 anos foren crecendo o Ar de Lucus, e agradecer a todo o conxunto da cidadanía, da Diputación, dos axentes sociais, dos colexios do municipio, das entidades deportivas, dos organismos privados tamén que participan co seu patrocinio e a súa promoción, da Diputación de Lugo, que tamén colabora incansablemente con nós, e por suposto tamén no Ar de Lucus, e como non, das 17 asociacións do Concello de Lugo, que en definitiva é a alma mater do Ar de Lucus, que levan a cabo unha recreación histórica fidelina en torno aos seus campamentos, aos seus atrezos, as súas vestimentas, que ademais sosteñen un gran número de actividades do programa e que fan e teñen unha implicación que fan que o Ar de Lucus sexa distinto. É unha das peculiaridades destes festexos, e a que nos fixo conseguir que o ano pasado fóramos festa, declarada festa de interés turístico nacional, e a que estou convencida que nos farán conseguir, cando o tempo non o permite, temos que esperar os 4 anos, pero cando o tempo non o permiten, gracias a todos e todas vos, conseguiremos o distintivo de festa turística internacional. E para ello o Concello, asociacións, grupos de teatro, que tamén son imprescindibles en esta festa, tamén nos acompañan hoxe aquí, e agradecer tamén o recoñecer públicamente o recoñecemento que tuveron fai pouco por esos 30 anos de traballo incansable, esos 30 anos fomentando a cultura, que tamén interveñe, xa digo, no Ar de Lucus. Preparamos en esta edición unhas 350 actividades que, como decía, que sosteñen en gran medida as asociacións, actividades destinadas a todos os públicos en distintos espazos da cidade, en distintos espazos destacados da nosa cidade, é dicir, que o 90% destas actividades van ser novidades. O 90%, por tanto, como decía ao principio, a creatividade da alma mater do Ar de Lucus, que é a Consellería de Cultura, e como non a titular da Consellería, Carmen Basadre, teñen unha capacidade de recreación, de inspiración tremenda. Eso sí, haberá citas que, como todos os anos, sexan as mismas, empezando pola propia do Venres, que ás 16 horas estaremos abrindo esa porta, esa apertura simbólica das portas da cidade a cargo da Guardia Pretoriana, que xa será o punto de encontro no que estemos ali todos para facer
esa apertura de portas. Ese mismo día tamén entrarán as lexións pola Ponte Romana, ofrendas ninfas, torneo do Arpastún, a segunda carreira Mirus Lucis, é unha carreira de romanos contra castexos e, polo tanto, pois, as citas importantes se seguirán mantendo. Como novidades do venres teremos danza. Se fará unha danza sobre a fundación da cidade e outra sobre o espectáculo Baixo a Sombra. Estas dúas, as dúas na Praza de Santa María. Combinaremos, como digo, pois, tradición xa do Arde Lucus con novidades, e dentro das tradicións están, pois, evidentemente, os desfiles. O desfile do sábado, unha proposta universal para que desfilen todas as tropas romanas e tribus castrexas, nas que participarán 44 asociacións de recreación histórica, máis, evidentemente, o César, máis Caio Antisio, que tamén estará, evidentemente, no desfile. A maiores das asociacións lucenses, das de Galicia, teremos tamén asociacións de España, como Astorga, Sagunto, Cartagena, e tamén de fora de España. Por lo tanto, o Arde Lucus xa ten carácter internacional. Nos acompañarán tamén Portugal, Italia, Rumanía e Francia, máis, pois, distintas persoas que virán de distintos puntos de toda a geografía internacional, porque xa, a pesar de que xa non podemos hasta dentro da planos ter este distintivo, xa é unha festa de carácter internacional. Ás 23:55 horas no pabillón municipal habrá un espectáculo sorpresa divino, e como sorpresa que o descubriremos cando chegue, e finalizará 1:30 con un concierto de Cuenca. O domingo seguiremos tamén con esas tradicións, como decía, que teremos ese tradicional xa desfile dos colexios que se homenaxea a muralla, e haberá tamén, pois, un acto final para ese homenaxe das lexións e tribus. Se o ano pasado facíamos mención a la Cors terceira porque estaba de 10º aniversario, este ano queremos facer ese mesmo homenaxe, esa mesma mención a Lugnugum, que cumple tamén celebrando ese pasado castrexo os 10 anos. Por tanto, parabéns e felicitacións por esos 10 anos de traballo, por esos 10 anos de contribución a que o Arde Lucus siga a ser unha festa increchendo e siga a ser o que é unha festa de carácter xa internacional, e unha festa na que nos visitan, pois, moitísima xente de moitísimos lugares. Por lo tanto, o que compra agora xa para ir rematando é convidar a mergullarse na historia, a percorrer o recinto amurallado, onde se pode gozar dun pasado máis vivo que nunca, que ademais o temos non sempre presente. É dicir que o Arde Lucus reúne todos os ingredientes que ten que ter unha festa de recreación histórica, ten rigurosidade, ten fidelidade ao pasado, é participativa, na que participa todo o mundo, como levo dito estes minutos, cada vez vai en aumento e cada vez vai aumentando, incluso, pues, como digo, a xente que nos ven a visitar. Por lo tanto, é unha cita que coloca a Lugo no mapa nacional e internacional da recreación histórica, e ademais é unha festa que define a Lugo, pensando por e para as persoas, pensando na ocupación dos espazos públicos, esos espazos públicos que vamos e imos recuperando, que ademais no casco histórico se fixe unha gran labor, como pode ser o Cantiño Nemesio Porreiros, a Horta do Seminario, a Praza de San Marcos, o Bello Cárcel, esos espazos que seguimos disfrutando e sobre todo que disfrutaremos en estos 3 días que reviviremos o noso pasado. Por lo tanto, quedan 35 días, empeza a conta atrás para poder disfrutar da 17ª edición do Arde Lucus, e que non se apaga o lume. E agora, pois, llevou a pasar a palabra a Eduardo Vidal, deputado de Turismo, e, como decía, pois, a institución que sempre colabora e contribuye a facer grande, pois, as nosas festas e a seguir promocionando a nosa cidade. Por lo tanto, Eduardo. Moi bon día a todos e a todas. Moitas gracias, alcaldesa Carmen Basadre e componentes da Caeira Lucensium, por estar aquí, evidentemente. Hoxe a Deputación correspondelle dar os parabéns e o agradecemento ao Concello, e facémolo no nome da súa alcaldesa por creer nunha proposta e por levála adiante. Estamos falando de que o Arde Lucus é unha festividade do século XXI,
porque foi creada xa no século XXI, pero estamos falando xa de recrear fidedignamente todas aquelas cousas que acontecían aló xa polo século II probablemente. Por lo tanto, eso significa que a provincia se sinte moi orgulloso desta cita e, sobre todo, porque foi capaz de concitar non só as asociacións, non só a presencia da xente que impulsou desde o principio o Ars de Lucos, sino que cada vez máis o está facendo máis participativo a todos os niveis. E o está facendo, como moi ben decía a alcaldesa, porque foi xa recoñecida como festa de interés turístico nacional, e agardamos que moi pouco tempo tamén, que que esperar 4 anos, desde logo polo apoio da Diputación, non vai a ser seña tamén recoñecida, igual que foi no seu día a Semana Santa de Viveiro, se una xa a segunda cita importante internacionalmente a nivel turístico. Por lo tanto, temos unha festividade no calendario nacional, temos unha festividade que é de feito, pero falta un peiño máis para facelo a nivel internacional. Dar a benvida a todos que nos visiten de fora da provincia de Lugo. Evidentemente, vai a Lucus Augusti, vaise ver reforzado con moita xente, probablemente seña a actividade, a festividade que máis participación teña das persoas que nos visitan, tanto dos visitantes como da xente que forma parte xa da cidade de Lugo, e non sei se há demais visitantes xa, pero San Froilán e Lugo, o San Froilán e o Ars de Lucos, supoño que por aí estarán xa rivalizando, pero dende logo na provincia se sinte moi orgulloso de que isto aconteza en Lugo, na mellor provincia, e non me queda máis que dicir viva o Ars de Lucos, viva Lugo, gracias alcaldesa, gracias concello, moitas gracias. Bueno, pois bo día. Bo día, moitísimas grazas a todos, alcaldesa, deputado, asociación, amigos, amigas, grupos de teatro, bueno, pues a todos aqueles que facedes posible que isto exista e que isto teña alma, que teña valores, que teña ideais e que teña sentimentos, porque o Ars de Lucos é iso, son alma, que a alma é as persoas todas que traballan para facer desta festa o que é, a alma tamén é o patrimonio histórico que temos nesta cidade, son tamén eses ideais de sacar todo eso, poñelo en valor e sacalo adiante para que todo o mundo coñeza, e esos sentimentos de pertencer a unha cidade como esta, a cidade de Lucus Augusti. Por lo tanto, é o que decía, facemos un presente do noso pasado e vamos a seguir traballando para construir ese futuro do noso pasado. Por lo tanto, en ese sentido, moitísimas grazas a todos e a todas por esa participación e esa implicación. Xa comentaba antes a alcaldesa que había novos embrazamentos, como saben a Castra de Lucus Augusti se traslada ao Parque de Rosalía de Castro, menos 2 asociacións que se incorporarán unha na Rúa Anxo López Pérez no aparcadoiro do Concello, que Lucus Équitas e Caetra Lucensios, que pasará a formar parte xunto con Ara Roma na Praza Anxo Fernández Gómez detrás do Concello. Tamén unificamos os restaurantes. As tabernas pasan á Praza de Bretaña, as 3. A creación dun espazo de teatro fixo no vello cárcere, no patio do vello cárcere, no patio exterior. Bueno, pois facendo dese espazo unha praza pública máis dedicada ao teatro de Lucus Augusti. Eso non quere decir que as asociacións non sigan facendo teatro na rúa, porque además dese teatro que van a facer pola rúa, que por certo son todas novidades, e por certo todos os grupos de teatro da nosa cidade están presentes no Ars de Lucus xa desde fai moito tempo, o cal lo seguimos agradecendo, e que cada ano además se esforzan en representacións novas e en facer creacións novas. Algúnas poden ter o mesmo nome, pero as renovan ano a ano incorporando novas actuacións e novas vivencias a través do teatro. Por lo tanto, ese espazo tamén vai a ser novo. Tamén as asociacións o día da entrada pola ponte, bueno, pois o que van a facer é nas ofrendas as ninfas vai a elaborarse un miliario en donde van a estar recollidas todo o nome das asociacións e ademais de eso, bueno, pois se van a facer térselas na ofrenda ás ninfas en donde tamén cada asociación recibirá unha.
hai, además de eso, os ilustradores que tivemos ahora no Lucus Cultural, os ilustradores da banda deseñada de Galicia, que de todos son coñecidos, debuxarán en directo o Ar de Lucus. Polo tanto, bueno, pues teremos despois contos, cómics, en donde estará reflexada o Ar de Lucus e a nosa cidade. Tamén agradecer aos hosteleiros que por primeira vez imos ter un menú oficial para este ano. Cada ano se irá renovando, pero este ano, bueno, pois eu agradezo aos 12 participantes que este ano van, e que o menú oficial do Ar de Lucus constará de merluza de Burela, polo e os entrantes e os postres, que será todo aderezado con sabores da época romana. Tamén a primeira vez que as asociacións van a levar a cabo unha representación teatral na Fundación da Cidade o primeiro día, o venres, aquí na Praza de Santa María. Están ensaiando e traballando nelo, e ademais, bueno, pois o que xa comentaba tamén antes a alcaldesa, que estará acompañados de danza romana e música romana en directo. Tamén xogos galaicos que haberá no circo o domingo para todos os nenos e as nenas e as familias que van a participar no desfile dos colexios. Ese acto é pechado para todos os colexios que participan no desfile, e eses xogos galaicos por primeira vez van a estar tamén feitos por as asociacións de Lucus Augusti. Polo tanto, este ano implicáronse moitísimo, están facendo moitísimas cousas novas, e a verdade é que é un gusto poder contar con unhas persoas así. Seguiremos con cousas como sempre, como é o Circo Romano, que será o sábado ás 6 da tarde, o asalto ao medullo, a animación de rúa non pode faltar, con música, teatro, os bautizos, as bodas romanas, as bodas castrexas, bueno, pois os obradoiros que fan as propias asociacións nos seus campamentos, en donde poderán ademais encontrar de todo e aprender como se fabrican lórigas, o xabón, as runas, cociña lexionaria, medicina, entre outras moitísimas cousas. E como non, felicitar os parabéns a estas tres asociacións que celebran o seu 10º aniversario este ano, e, bueno, pois que nese momento do nomeamento de Cívitas Honoris que facemos o sábado pola mañá aquí en este mismo sitio, bueno, pois serán vendidas e, bueno, pois terán un afecto especial. E como non, seguimos contando por segundo ano cas atraccións ecolóxicas na Praza Horta do Seminario para que as podan disfrutar os nenos e nenas que nos visiten, e tamén os nosos nenos e as nosas nenas. O San Froilán, además, decía antes que, o Ar de Lucus, decía antes, ademais, que ten alma, ten sentimentos, bueno, porque tamén está pensado para as persoas con discapacidades. E hai moitas asociacións, entre elas Caetra, ou Acors, ou Terracópora, en donde, bueno, pues fan actividades en colaboración con asociacións de discapacidade para darlles a coñecer e que sintan as sensacións que produce, bueno, pues tocar a determinadas instrumentos da época romana ou da época castrexa. E ademais delo, bueno, pois tamén a Asociación de Sordos elixe dentro do programa do Ar de Lucus que actividades quere para ter intérprete en linguaxe de signos, que actividades queren elexir para poder disfrutar delas e poder saber o que ali está sucedendo, non? E tamén teremos o programa en Braille, pensando tamén na organización da ONCE. Decir tamén, darlles as gracias os descontos para viaxar a Lugo do 25% a Alsa e o 10% a Empresa Riva, e este ano tamén o Ar de Lucus está promocionado en Renfe, pero no AVE en toda España. A través de toda España se está promocionando en todos os trenes que ten en estos momentos Renfe. Que máis decir? Pois decir que este ano tamén pensando en nós, nas mulleres, en todo o que está sucedendo,
e que queremos un Ars de Lucus tamén libre de sexismo, libre de agresións sexuais. Bueno, pois o programa leva unha man na parte de atrás, con teléfonos de interés para atención á muller, pero ademais dentro vai a levar unha serie de mans en distintos sitios en donde vai a haber sitios de información segura, que son tanto os oficinas de turismo como o Porta Miñá, o San Roque, o Uxío Novoneira, que estará aberto, e o propio Concello. Esos son puntos de información segura para todas aquelas persoas, mulleres, que en algún momento teñan algún apuro e poidan pasar por algún apuro, que esos son sitios tamén de información seguras. Nada máis, simplemente agradecer o traballo a todas e a todas, ao personal de xuventude que, a verdade é que é escaso, pero que a escaseza suple co esforzo e coas ganas. A todos os establecementos comerciais e locais de hostelería, polos concursos de escaparates que tamén temos en marcha, que as inscripcións aínda están hasta o día 20 e que teñen que ter durante as festas do Ars de Lucus adornados os seus escaparates, e tamén, como non, todas as asociacións que son a pedra angular e son, como dixen antes, o corazón da festa, pero tamén a todas as persoas, veciños e veciñas da cidade, por implicarse tantísimo nesta festa, que gracias a eles tamén estamos en donde estamos. Non me quero esquecer tamén dos que nos veñen a visitar, desas asociacións que xa son amigas, que están con nós moitísimas veces e unha vez ao ano que nos veñen a facer esa visita, e eu tamén, desde aquí, desde Lugo, tamén nos vamos a visitar eles, e as asociacións de Lugo, moitas delas tamén van a facer esas visitas a outros sitios. Nada máis, moitísimas grazas, que viva o Ars de Lucus, moitísimas felicidades e parabéns a todas e todos vos tamén por ese traballo. E moitas grazas, alcaldesa Eduardo.